Oxe, amigos e amigas, veño desde esa esquina tan apartada do mundo que se chama Ferrol para traervos unha noticia. A esquerda española non existe, son os padres. E se non, preguntado a Pablo Iglesias, o Ferrolán, claro. Que lle parece que o ministro socialista de Educación e Ciencia veña a decir que a escola privada vai sempre un paso por diante da pública? Será que, como di a canción, se non che gusta este mundo, faite astronauta. Tamén lle poderíades preguntar o atormentado Camus, que a pesar do seu chauvinismo foi capaz de denunciar a brutal colonización de Francia en Alxeria. Que lle parece que os seus adiantados discípulos del mayo del 68 nos vengan a decir que los derechos de los pueblos es unha cuestión secundaria, que o importante é a unidade popular, pero a cuestión é de que pobo, e entón aí entramos en problemas, porque para eles, os galegos e as galegas non somos o suficientemente esquerdosos que teñen que vir de Madrid a darnos leccións de marxismo nesta voráxime de cambio revolucionario que están a vivir cidades como Coruña, como Santiago e incluso Ferrol, para despois reproducir a política do Partido Popular. Mentres, como dixo outro, claro que hai loita de clases e os ricos imos gañando, pero tranquilos todos, que na España das reformas laborais, das pensións conxeladas, dos intelectuais que lle chaman imbécil o presidente dun estado como o mexicano, dos monopolios da enerxía, dos políticos corruptos, dos políticos encarcelados, nesa España goberna a esquerda. E no Ferrol dos asteleiros, pechados por orden ministerial, no que se lle manteñen os privilexios a unha familia de un dictador, no que se lle entregan millóns e millóns de euros a transnacionais, gobierna la izquierda radical. Pero esta non é a noticia que vos viña a traer eu hoxe do norte. Esta non é a noticia que vos traía eu hoxe do norte. Eu viña a dicirvos que en Ferrol e en este país as nenas xa non queren ser princesas, queren ser alcaldesas, como Leticia ou como Cruz. Iso é o que os viña a decir hoxe aquí. Eu viña a decirvos que iso que se chama revolución, está hoxe aquí, e que como di aquí o noso amigo, iso sodes vos, que vivides por un soño e morredes pola causa. Iso é o nacionalismo que hoxe aquí fará unha teaza que os esganará para sempre, e teremos un país libre, teremos unha Galiza libre, teremos unha Galiza dona do seu destino para sempre, para sempre, para sempre.